aquí, Dios mío. E de que estades a falar logo, sin min, sin agardar por min, nin nada. Hola desde o Jaliñeiro, hola Crisian, que tal? Coral Manrique, Coral? Que tal? Moi boa tarde, confirmado, no súper hai mermelada de masán. Como a fan? Añadíndolle gelificantes ou gelatina ou algo así, claro que sí, pero a masán cociñada fai compota, pero se lle añades como gelatina ou algo así, supoño que será un gelificante que lle faga aspecto de ser mermelada, porque só con azúcar queda moi espeso. Misterio sin resolver. Boas tardes, Nieves, desde Vigo. Hola, Nieves, que tal? Cris, ti xa preguntas, xa contestas, xa fai todo. Cris chega, ademais fixo un traballo de campo que se di, ela tiña unha dúda, foi investigar e trúxonos todo, xa. Non acabo de salir de dudas. É certo, la venden. Non diximos que non, pero mirade os ingredientes. Cris Xian, vouche poñer unha tarea para esta semana. Bueno, se me acorda a min, xa o fago eu tamén. Pero a próxima vez que vais ao supermercado, ou comprástela, se a comprastes, colle o bote e lenos os ingredientes que ten. A ver se ten algo máis que masán e azucre, porque ten que ter muchas máis cousas. Hola, desde Ribeira, daqui do ladiño, María é unha veciña, Carla dísnos, hola, desde Portugal, echarán cosas para el sabor e para espesar. E, claro, vete tú a saber, é o que dixo eu, ten que ter ingredientes, pois, varios. Hola, moi boa tarde, Josefa, desde o Río Rei. O Río Rei, onde queda? Porque eu nunca escoitei falar do Río Rei, non sei se é un sitio en concreto ou se, non sei. Ole, Celia Lojo, que tal desde Outes aí ao outro lado daqui da ría? Bueno, non é ao outro lado da ría, é aquí cerca. Boa tarde desde Terrés de Llebre. Non sei tampouco onde é. Soname a Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona, por aí, pode ser, porque nunca os coitei tampouco, A ver se acertín. Moi boas tardes, xente, aquí estamos outra semana. E idelle dando os dediños para arriba, que só hai 27 me gustas. E 75 personas. Así que idelle dando o dediño para arriba, porque senón, non sei eu. Hola, a ver, si sei seguir o programa. Como non vas a saber? Só tens que estar aí quieta, non nada máis, e falarme de vez en cando, ves, Clara, como si sabes, si que sabes, muller. Hola, aquí tamén deslumbrada cas luces de Navidad. Porque son desde Vigo. Hola, Manolo Montero, que tal? Moi boa tarde, Juan Antonio. Saludiños desde Pontevedra, dai do lado, mira que me gusta Pontevedra, boas tardes desde Vigo, deslumbradas, claro. Hola, aquí deslumbrada cas luces de Navidad. Non me extraña, Eu esta non sei se aquí en Ribeira se encenderon xa. Saludos, buenas tardes desde Santiago. Hola, que tal, María? Moi boa tarde. Vamos a aparcar a trenza. Aparcar a trenza. A min explícame o que significa, na Filgueira, que significa para ti aparcar a trenza. Sentarte, tomar un pote de cousa, debe de ser eso. Chamadese así, aparcar a trenza. Hola, Nusca, desde Asados, desde Rianxo. Hola, moi boa tarde, Carmen Collaso. Moi boa tarde, Victoria Mollere Antelo, que tal? Que curiosidade me fai saber o que é aparcar a trenza, porque me resulta bonito, pero non sei. Hola, Nusca, que tal, Mar? Boa tarde, dende o Grove, desde Málaga, saludos, Encarni, que tal? Estades por aí por Málaga, moi boa tarde. Hola, que tal? No Jaliñeiro fai moitísimo frío. Aquí hoxe fixo un día Tarragona, Nusquiña. Ves como acertín? Moi ben, Trini. É porque dicen Tarragona, non sonábame por aí. Lleida, Girona, Tarragona. Acertín logo. Hola desde Madrid. Hola, que tal, Ángeles Bejerano. Ese apellido tampouco nunca o escoitei. Aquí hoxe fixo moitísimo calor, pero moitísimo calor. É un día deslumbrante de sol aberto.
un día fermosísimo. Pola mañá xa me fun a dar un paseo polo monte cos cans. Estuvo un día genial, pero todo o día, bueno, que conste que agora encendín o lume, chan, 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 teño o lume encendido, pero porque parece que me dou así algo a min o frío, pero non fai, que pasa que, bueno, o lumiño encendido sempre presta. Ola Nusca desde o Grove, ola Marisa, Ana Filgueira, estaba trenzando palla e agora vou na deixar. E non para que trenzas palla, para facer cestos ou así, ou para que trenzas palla logo. Eu quero saber para que se trenza a palla, e máis quero saber como se fai. Ves, a min tendesme que invitar. Tendesme que... Ana Filgueira, non sei de onde eres, pero a min tendesme que invitar a mirar esas cousas, que me gusta moito. E vou hasta aí, e miro como se trenza a palla, para que se trenza tamén, e así enséñasme. Ves que non sei facer todas as cousas? Trenzar palla non sei para que é. Hola, boas tardes, Nusca. Podo agora trasplantar as fresas? Sí, pero, Margarita, non sei de onde eres, pero non tes as fresas aínda con fruto, porque aínda que agora empezou a vir o frío, que hubo calor. No, que puxestes esa cariña, é verdad. Dábame a min a impresión que era de frío, pero hubo calor logo, aquí tamén hubo moito calor, sí. Trasplantar as fresas. As miñas aínda teñen fruta. Eu, cando trasplanto as fresas, aproveito e doulle unha limpeza general, fagolle un saneamento que o necesitan, saneamento de follas, saneamento de fillos, que cría moitos fillos de arredor. É necesario como separalos para que non estean así todas en monllo, porque non lle vai ben. Un ano ou dous, sí, pero máis non, porque deixan de dar bo fruto. Entón, hai nas que sanear. Pero as miñas ainda están con fruta, e non as quero arrancar. Hai que quitar tamén algo de raíces, porque crían demasiadas barbas, e póñense feas, bellas, inservibles, e restanlle á planta sempre cousas, vitalidade. Entón, pois, eu espero, porque aínda están con fruto. Entón, ti verás, si ves que cando se podan as hortensias, agora mesmo xa as podes podar. Deixalle polo menos un par de acodos, de nudos, pola parte de abaixo, e xa as podes podar agora as hortensias, e máis as podes quitar as flores, que están bonitas, e secalas, e desecalas. Eu as fresas... Você entende a miña voz? Sí, Ana Clara, que a entendo, como non a vou entender? Podesme falar tranquilamente con teu idioma, que non sei, você pode ser, non sei, sóname a Sudamérica, ao mellor, ou así, ou Portugal non é, pero entendo perfectamente, non hai problema, podesme falar ca túa voz, co teu idioma. Sí, algunhas teñen. Pois entón, Margarita, espera, porque cando se trasplantan as fresas, hai nas que sanear, hai que quitar a maioría das follas, hai que quitar os fillos, hai nas que sanear, non é só levantalas e trasplantalas. Entón, as fresas é mellor, cando teñan menos fruto, as miñas ainda dan moi pouquiño, non vaiades a pensar que se vedes algún vídeo agora de que collo fresas, collo ese puñado a semana, ao mellor collo pois 8 ou 10 fresas, pero son grandes aí. Están sabrosas, porque os fixo tamén moito calor. Buenas tardes, Anus, como estás? Pois moi ben, José Luís. Aquí, xa ves, non teño frío ningún, estou aquí cunha manzanilla, estou a charlar con vos, encantada de la vida, como non vou estar ben. O que pasa é que me gustaría que lle derades máis ao dedo de me gusta, que non vos costa nada, nin que vos vai a cobrar nada, nada de nada. Entón, porfa, dádelle ao me gusta. 7:10 en tu reloj. Sí, claro. Teño malo reloj. Non, son as 7:10. Por que dis que pon... Eu teño as 7:10. E logo, por que me pos que pon as 7:10? Pon as 7:10 porque está en hora. Non, creo. Ola, tendes que vir ao Banco da Suerte de Ferraduras de Cabalos. O Banco da Suerte de Ferraduras de Cabalos. Non sei que significa, María Souto, volvernos a escribir o que nos queres contar con un Banco de la Suerte de Ferraduras de Cabalos. Porque eu vou. Eu onde haba festa vou.
pero se son as 7:08. Son... A ver, que me estades contando que a hora? Eu teño no meu reloj do teléfono as 7:09 e ali teño as 7, ahora mismo é 10. É un minuto, tampouco non é tanto como para que vos chame a atención a rechispa. Ola, Nusco, domingo pasado fixen unha pregunta de si podía deixar os pimentos na huerta, pero era para saber si quitarán nutrientes ao chan. Non lle quitan nada, ninguna planta vai a facer daño ao chan. O chan vai a seguir o seu proceso de descomposición do que lle botaras, do que teñas. Sempre lle podes aportar máis abono, máis nutrientes, compost, humus, lixiviados, fermentos, puríns. Podes ir aportando o que queiras. Os pimentos non lle fan mal á terra ningún. Entre outras cousas, porque a planta de pimento, aínda que pola súa fisionomía, genéticamente está predisposta, diseñada para ser perenne e durar varios anos, dependendo do tipo de pimento, pode durar máis anos ou menos anos, pero sí que non morre, o sea, pode durar. O que pasa é que no inverno frena toda a súa creatividade, non é que inverne, porque sigue latente, sigue viva, pero non ten actividade, non vai a botar flores, non vai a botar follas novas, pode ser, e pequenos brotes tamén, pero o fruto non, porque é unha planta que necesita horas de sol, no inverno nas ten, pero non lle quita nutrientes, podes deixar perfectamente os pimentos no chan. Italiano, ti crees que o meu idioma é italiano? Que me dera, soname moi ben o italiano, pero non, pero partimos da mesma raíz, porque tanto o italiano como o gallego, como outros moitos idiomas, vimos do latín, o sea, temos a mesma base, entón son moi parecidos. Eu tamén estou cogiendo fresas, frambuesas, eu frambuesas non, pero fresas sí. Rasiñas, Nusca, vou esperar logo. Espera, muller, espera, que non estorban nada os pimentos sobre... A máis, non che estorban nada de nada, porque o pimento non fai unha raíz tremenda, e debaixo xusto del podes plantar o que queiras, un repolo, unha lechuga, uns puerros, unha cebola ao mellor. Igual impides o crecimento de un e de outro, pero, bueno. Buenas tardes desde el sur de Francia, que tal? Moi ben por aquí. María Blachere. Ese apellido moi daqui tampouco non é, debe de ser da lá de Francia. Encantada de terche aquí no meu canal. Que tal por aí? Es que antes empezabas a las 8. Yo te vi de casualidad, ya estoy enganchada. Moi ben, Rita. O que pasa que, Rita, ás 8, ahora no inverno, fáisenos moi tarde, porque mañan hai que madrugar. Entonces, de 8 a 9... Ás 9 era como que a xente xa tiña que preparar as cousas para mañán ir traballar, ou facer a cena, ou facer a comida, ou facer prepararse para ir para descansar, para ir mañán para traballar. Entón, facíasenos un pouco tarde. Preguntín, fixen unha encuesta, e a encuesta, bueno, os 2 primeiros días estaba como equilibrada de querer cambiar a hora ou deixala nas 8, pero o cuarto día, a partir do cuarto día, a encuesta chegou casi ao 90% da xente que prefería puñelo ás 7. Por iso, agora estamos aquí ás 7. E posiblemente volveramos a cambiar a hora cando empece a vir o bo tempiño e a primavera, porque como os días son máis largos, hai cousas que facer, fora, pasear, entre outras cousas. Entón, sí, temos cambiada a hora. Por iso, agora é ás 7, e vai a ser unha temporada, o sea. Perci Bruce. Hola, moi boas tardes, Meli, que tal? Como vamos? Boas tardes, chegas tarde. Non, Marga, chegas a tempo, Os dedos non suben. Veña, home, pero será posible, Mira que yo no libre que vos cobrara €1 por darlle ao me gusta. Eu non sei por que non lle dades, non entendo. Pero gustaríame que os que non lle dades, pero por curiosidade, que tampouco me importa, o sea, non pasa nada, podedes estar aquí sin darlle o dedo para arriba, sin darlle ao me gusta, pero os que non lle dades, gustaríame saber por que non o facedes. O sea, cal é o motivo de non querer darlle o dedo para arriba, de non darlle ao me gusta, non sei, por curiosidade, por saber, pero por que a xente non lle dá ao me gusta?
Querería sabelo. Entón, porfa. Nusca, cando se poden os fixalis. Eu comín todo o verán e siguen dando. Celi, mira, o fixalis alquequenje é unha planta que non deixa de dar. Pode dar máis cantidad ou unha pouquiña menos cantidad. Pola temperatura, polo frío, bueno, a ver, tamén se estás en Ourense ou así e neva, vai a deixar de dar posiblemente incluso a planta morra e rebrote para o ano, non? Ou a teñas que plantar. Pero cando podala, ahora mismo é unha boa época. Vouche dicir por qué, porque ten menos, aínda que teña fruto, ten menos fruto. Está bo tempo agora para podala e para entutorala. Eu recomendo que é unha planta que, a ver, podela deixar así, pero vai a ocupar moito, vaise a estar en contacto co chan os frutos despois, hasta para quitarlle os frutos é casi imposible, porque ti queres levantar a mata, aínda que non pesa, porque é unha planta que non ten moito peso, pero ti levantas a planta e rómpeche, porque se está ben abonada e crece con normalidade, está como a cristalosa, ten os tallos tan suaves e cristalinos que ao levantala pártenche. Rompes a planta. Entón, mellor entutorada. Non é unha planta que ajabé por si mesma, que sea enredadera, entón hai que axudar sempre, sempre, sempre. Poñer unhas estacas, 2 ou 3 as que queiras, e poñerlle unhas traverseiras, ou sea, canas ou ferros ou o que queiras, non? E despois ir axudando ya a planta a estar erguida, porque hai que amarrar. Non é unha planta que por si sola sea capaz de facelo. Pero está moi bonita porque despois faiche como unha parede, podela ir podando, e os frutos sempre están colgando, non se che manchan, non pudren, aguantan moitísimo máis, entón é unha delicia. É unha das plantas que hai que entutorar. Se non se nos olvida. Marga, non lle dades ao dedo porque se vos olvida. Vale, pois entón, aquí estou eu para recordalo. Se é ese un motivo, pareceme genial, porque claro, non che vai acordar. Así que de vez en cando vou vos ir dicindo. Se teño un montón de secretarias aquí que van dicíndovos, dadelle aos dedos, xantiña, dadelle aos dedos para arriba, que non costa nada. A ver, que tal hasta as 8:30? Podíamos quedar hasta a 1 da mañá, listo, pero teño que atender a máis cousas. É oita que vos parece que non? Ainda que vos parece que non fago outro oficio que é estar co teléfono, tamén traballo. Tamén fago cousas, entón, teño que traballar, teño que preparar, entón, eu penso que 1 hora está ben, 1 hora está ben. Hola, Nusca, e a todos, hola, Nusca, e a todo o mundo. Nos puntiños da dereita, igual alguén non sabe onde darlle, yo non encuentro el dedo de me gusta. 3 puntitos arriba a la derecha, lo buscas y le das a me gusta, una vez sola, porque si le das otra vez, lo quitas, si le das otra vez, lo pones, si le das otra vez, lo quitas. É intermitente, entón, pois eso. Estades todos invitados a ver o banco que puñer na estrada. Un banco, a ver, María Souto, se che acabo de entender, o banco que poñen na estrada. Pois non sei o que é, de Navidad ou algo así. Vasme a facer curiosidade, vou ter que mirar. Boas, Nusca, pregúntanos Jesús, como podo compostar os desperdicios que se generan nun piso? Hai forma de facer unha composteira pequena que non genere alerta aos veciños? A ver, pero de que desperdicios me falas, Jesús? Porque se me falas de restos de comida, non se poden compostar, e menos nun piso, porque os restos de comida cociñada, se está cociñada, vai a pudrir. Vos mirade, cando botades algo ao cubo da basura, que un restos do plato, non? Que non acabas de comer, e tíralos ao resto da basura. Se fai calor ao día seguinte, cheira na cociña mal, porque se está pudrindo, o sea, púdrese, cría bichos, deses gusanos blancos que van a comer a comida que está podre, e vas a criar uns patógenos que non necesitamos. Se me estás falando de restos de estonar unha cebola ou de limpar unha lechuga ou de
unha masán, as tonas dun plátano, a borra do café, o pelo cando cortas o pelo, ese tipo de cousas sí que se pode compostar, e sin que os veciños se enteren de nada. A composteira, evidentemente, non pode ter desagüe, ten que ter un sistema de recollida de agua. Por exemplo, podería che valer un tipo vermicomposteira, pero sin poñerlle as miñocas. Podes mirar o meu vídeo de como facer unha vermicomposteira, con pouca altura, en caixiñas de forma pan, podes facer ti mismo unha vermicomposteira e incluso podes recoller os líquidos, que vai a ser un lixiviado totalmente diferente ao dunha vermicomposteira, porque non é lixiviado de lombriz, de humus de lombriz, sería un lixiviado de descomposición de cousas, pero diluído en agua tamén valería para añadir á terra, para nutrir a terra. Eu aos fisales poñolle un mallazo e vai genial, e valos guiando, claro, pois está genial. Cun mallazo tamén estaría ben. Boa tarde, esquecíame do cambio de hora. Ei, Carmen! Pero chegas a tempo, non te preocupes. Hola, saúdos desde o Brasil. Hola, Benedito, moi boa tarde, desde Galicia, España. Como me gusta escuchar la lengua gallega. Moisés, de onde eres? De onde eres, Moisés? Porque me gusta saber de onde é a xente ademais, cando é agradecida co meu idioma e me di que lle gusta escoitar o idioma gallego, sin sabelo, quero dicir, porque o idioma falamos casi o mismo, pero hai que querer entender para entender a unha persona que fala casi o mesmo que ti. Entón, gustaríame saber de onde eres. A min sáleme o me gusta na parte dereita da pantalla. Depende, claro, xusto debaixo do teu nombre saen os me gusta, só lle tes que tocar aí. Depende do que teñas, se tes un teléfono, se tes unha tablet, ou se estás na televisión, ao mellor, canto máis, ou desde o ordenador, ao mellor, canto máis grande é a pantalla, é diferente. Ou como teñas o sistema operativo do teu aparato, do teléfono daquela, pois ao mellor é diferente. Bueno, de Cuba, pero mi padre era de Zamora, pues cerquita de Galicia, al lado. Galicia, Asturias, León, Zamora y Salamanca. Así que cerca de Galicia. Encantada de saludarte, Moisés. Un cura confesaba naquel monte a chicas e agora fixeron un barco giratorio, un barco ou un banco, María Souto, cada vez escribes unha cousa diferente e cóstame seguirche, para ver, un barco giratorio para ver a Ría da Arousa. Pois eso sí que mola, eu quero ir tamén, para ver a ría así, que guai. Besos de Lucy. Biquiños, Lucy, moi boa tarde. Mañá xa hai que ir ao cole, ves? Por eso hai que poñer o directo antes, porque Lucy é moi chiquitina, pero ás veces gustalle mirar como falo eu tamén, entón ás 8 hai que deixar para que vayan para o cole mañán. O banco no monte. Un banco no monte para ver os paisajes desde a Ría da Arousa. Moi ben, pois interesante. O mellor banco do mundo, non? As mellores vistas do banco do mundo. Tengo unha pregunta, a ver, espero que se me escapa. Tengo unha pregunta, Nuska. En septiembre planté 2 alquequenjes. ¿Cuándo empiezan a dar fruto? Pero plantaste la planta o semillas, porque semillas van a tardar unos meses. La planta hasta el verano tamén, unos meses, non hai problema. Como eliminamos, pregúntanos a Maya, Oliña, Xavier, chegas tarde, ti xa sabes, este jueves tes que traer empanada, porque chegastes tarde, xa que estás pendiente dos que chegan tarde, xa sabes que hai que traer unha empanada para merendar. Como eliminamos los topos de la huerta? A ver, os topos... é complicado desfacerse deles. Por qué? Porque é moi raro velos. É moi raro ver cando están excavando. Si ti ves en algún momento, estás na horta, e ves como a terra fai isto, o sea, que a terra se vai levantando, que está segura de que está por aí a toupeira, porque ás veces vela mover.
As toupeiras non morden, non teñen dentes. Podedela coller con toda a tranquilidade. Se vos dá repelús, pois non sei, pero eu meto as mans, a mí non teño problema. Eu ás veces teño visto andar a toupa, notase que anda porque móvese a terra pola que ten a galería. Entón, ti se está movendo aquí a terra, metes unha man por un lado e outra polo outro, faz así e cóllela ca man. Non é rápida, non... Bueno, a ver, sí que é rápida, pero non é rápida como un gato que se vai a botar a correr esa na vez. Entón, é moi fácil de collela se ves mover a terra. É moi fácil de collela cas mans. Son moi difíciles de quitar da horta por culpa de que están por debaixo da terra, e nós debaixo da terra non temos posibilidades ningunhas contra ela, o sea, gana sempre. Hai miles de remedios que lle provocan mal olor, non? Pero son remedios temporales e non consigues que se vayan. O único que consigues é que non vayan por esa galería. Non sei, hai extractos de plantas que son para espantar toupas, hai plantas específicas que son para espantar toupas que non valen para nada, porque o único que fai a toupeira é non ir a ese lado porque lle cheira mal. É verdad que a toupeira, as toupas, teñen... Estou lendo, non me dá a vida para contestarvos a todos, sinto moito. Que estaba a dicir? Non podo estar a ler preguntas que se me vai o santo al cielo. E pois non sei que estaba a dicir das toupeiras. Unha chispa. Bueno, non sei, as toupeiras son moi difíciles de quitar da horta. Elas van a facer galerías por toda a horta. Non só unha que é que nós vemos, ao mellor hai máis galerías debaixo do que te podes imaginar, é como un formigueiro, o sea, pode ter miles de galerías, e por esas galerías poden ir outro tipo de roedores que non saben escavar, pero saben aproveitarse das galerías do topo. Entón, eu, a verdad que tiña bastante problema cas toupeiras, moito problema, porque como teño unha terra moi rica en diversidade, é unha terra moi nutrida porque lle aporto moitísimo compost e materia orgánica continuamente, iso todo fai que favorezan os ecosistemas e que teña organismos de todo tipo vivindo na miña terra, non? Entre eles, bichocas, miñocas, lombrices, as toupeiras encantanlle as lombrices, pero é que lle encantan, pírranlle. Entón, claro, tiña problema moi gordo de toupas porque teño moitas lombrices e outros bichos, o sea, que as toupeiras tamén veñen comer. Bichos bolas, empés, pequenos gusanos de terra, entón as toupeiras viñan. Como solucionín así, entre comillas, o meu querido Eco e o meu querido Nano. Fantásticos. É verdad que se casan ratos cómenos, como se foran, non sei, como eu como unha pipa, con casca e todo. Dame moito asco escoitalos comelo rato, porque así como casan, primeiro xojan con ele un pouquiño, colleno, andan con ele así, para arriba e para baixo, collo un, collo outro, e despois empezan a comer. É moito asco. Pero as toupeiras non lle gustan, non as comen. Eu penso que non hai ningún gato que coma toupeiras, porque si que as casan, o máis importante é que están sempre pendientes, porque os gatos teñen un oído super desarrollado, e ao mellor están tranquilos por ali, están dormindo, e despertan porque sinten debaixo da terra. E o que están é super pendientes, póñense así, para ver se poden meterlles arpa, sabes? Espantan as toupas. Entón, para min, os gatiños andan por ali, andan libres, andan pola horta, para arriba, para baixo. Para min, os gatos, xa só a súa presencia, aínda que non os vayan a comer ou matar, porque realmente están debaixo da terra, pero sí que ás veces escarban así, e o cheiro do gato pois debelle quedar ali, espanta as toupeiras. Para min foi o mellor, Hola, Nus, que en realidad mi apellido es Lomas, María Blachere.
Lomas Blachere es el de mi ex. Que... Pois cambia ese nombre, muller, e pon o teu. Me encantó oírte hablar el gallego y seguir tus vídeos con el encanto de Lolo, mi mamá. Mi madre era de Saldaña, de Palencia. E ti ahora de onde eres, Lo, María? Marié. De onde eres? Donde vives agora? Pois... saludos, bendiciones, amiga, desde Michoacán. Michoacán? Pois tampouco sei onde é. Pregunta, onde podo conseguir os allos como os que tú plantas? Mira, Ángeles, cada vez que me fa... O sea, esa pregunta que me fas ti é todos os días, todos os días, por WhatsApp, por Facebook, por Messenger, por Insta e por aquí. Onde podo conseguir calquera cousa? Onde podo conseguir as sementes de non sei que? Onde podo conseguir, se non as encontras na túa tienda habitual, non, onde compras, por exemplo, allos dos normales, ou as cebolas para plantar, os repolos, as lechugas para plantar, pois nunhas tiendas agrarias, se non os encontras aí, os allos elefante, a través de internet. Ti pos en internet, en Google, comprar ajos elefante para plantar. Xa te aparecen miles de tiendas para comprar o que queirades. Eu, a verdade, se supera dun enlace, dunha tienda que os venderan e que foran responsables, sensatos, que non fora moi cara e tal, eu recomendaríavola, pero que non sei, como eu nunca os compro, que teño a semente desde fai 1000 anos non, pero toda a vida, nunca os compro, entón non sei se hai algunha tienda fiable ou se puseren en contacto comigo algunha tienda que os vendera e a mí me parecera sensata, unha tienda na que confiar ou así, que non fora fraude, recomendaríavola e poñeríavolo o enlace para comprar aí, pero non o teño. Entón, pois, a través de internet, comprar ajos elefante, comprar semillas de ajos elefante, que non son semillas, realmente é o allo, como os outros allos, que hai que empezar a plantalo xa agora, Mira, Nieves ten un gato que come as toupeiras. Bueno, pois, entonces, xa sabemos que sí, que os gatos comen toupeiras, pero os meus non lle gusta, debe cheirar diferente mal e non lle gusta. Saludo desde Valdoviño, la opinión real. Pois un saludo para Valdoviño. Boas noites, Elvira, que tal? En México, Mixuscán, México, Moisés. Mixoscán, penso que é en México. Moi ben, Manuel, pois sí, porque só puso tamén el. Pois encantada de saludarche desde Galicia, España, en Europa. Un bico para aí. Está en México, moi bonito sitio. E vete, ti conócelo, Lolo, sí. Son veciños. Bona nit. Yo tengo problemas con los gorgojos del ajo. Cuando los recojo casi todos tienen gorgojos. Y no sé cómo prevenir ese problema. A ver si algún día hablas de ellos. Igual en Galicia no tenéis. Estafa banca. Pois vaya nombre tes, Dá gana de non contestar a ese nombre, Estafa banca. Co están a orden do día as estafas de todos os sitios, pero dos bancos dá máis medo. Pois vouche dicir que aquí en Galicia non hai. Na miña vida escoitín falar dun gorgojo do allo. Aquí non temos, pero vou non poñer en tareas pendientes e vou non mirar, porque me causa moita curiosidade, porque nunca escoitín falar del, pero que nunca non sabía que o había, que podía habelo. Buenas noches desde Vilanova da Arousa, moi boa noite, Luísa, vives nunha terra moi bonita que me gusta moito, cebollas lilas, riquísimo.
Non sei de que me fala outra vez María Souto. Nusca, Michoacán está en México. Pois teño que ir, porque tampouco conoso, gustaría ir. Escoita, tendes aí a SES, creo, este fin de semana. Sóname ahora. A ver, déixame mirar. Pois sí, en México. En Guadalajara, na Feria Internacional do Libro, en Coyoacán, Aguascalientes, en Ciudad de México, no Centro Cultural de España, e no Foro de Tejedor Ciudad de México, SES. A grandísima SES téndela esta semana en México. Que suerte tendes a disfrutar moitísimo dela. Que guai. Podía haber ido con ela e así xa vos daba eu tamén unha visita para a próxima. Dixo a SES que me leve con ela. Ola, Nusca, desde Vigo, cando se podan os frutales e cal lúa? Cristian, é unha pregunta demasiado general, porque cada árbol é un mundo, non se poden podar todos no mismo mes, pero por norma general, os árboles frutales ou os arbustos ou as frutillas ou calquera cousa, hai nos que podar, se lle vas a facer unha poda, hai nos que podar cando estean ca menor actividade posible, o sea, cando empecen a entrar no letargo do inverno, antes de que empecen a vir as chuvias moi fuertes, porque a humedade non é moi boa nos cortes, non? Cando hai un corte, para que cicatrice ben de xeito natural, é moi importante que non estea húmedo. Pásanos o mismo a nós, non? Cando temos un corte na nosa piel, se está húmedo, tarda eternidades en pechar o corte, en curarse, en criar costra. Pecha mal, moi mal, e pode haber infeccións. Pois nos árboles é exactamente igual. Se podas, cando hai demasiada humedade, esperas, non sei, a diciembre, ou se chove moito na túa época en xaneiro, pois poda antes, porque despois ao mellor faixe tarde, porque se se bota a primavera encima e empeza o árbol a ter actividade, pois é malo tamén, porque se desvive, desangra o árbol. Entón, mellor é antes de que entre no letargo. Pero, bueno, cada árbol é diferente, porque, por exemplo, os caquis non se poden podar, porque ainda están con fruto, hai masanseiras de inverno que ainda están agora empezando a ter as masáns maduras para empezar a coller, como é a Granny Smith, ou como temos aquí a sangre de toro, e, por exemplo, os frutales de cuña, que son máis ben de verán, melocotóns, pexejos, pavías, claudias, peladillos, paraguayos, todo ese tipo de fruta é mellor xa ao acabar o verán, porque cando lle empeza a caer a folla xa toda, entran xa no letargo como antes. Entón, é moi general. Pero, bueno, ten en conta que cando o frutal empeza a perder as súas follas, a súa vitalidade, e cando queda como dormindo, descansando para pasar o inverno. Perdona, pero vou insistir na uchuva. Uchuva, que é uchuva? Mira que me sona, Neste tempo é mellor botar a semente ou xa en planta. Espera que me sona moitísimo, O sea, sei o que é, pero agora mesmo non callo porque eu non lle chamo así. Uchuva. O alquequenje. Vale. Vale. E como era, cal era a pregunta? Ai, que se me foi. Ai, espera. Neste tempo é mellor botar a semente ou xa a planta. Para ter planta tens que botar semente. Entón, Clara, neste tempo, se pos as uchuvas no chan e as deixas aí, non van a pudrir, nin lle vai a pasar mal ningún, van a letargarse, van a invernar, e cando veña a primavera xa elas solas van a brotar, vanche a brotar na primavera. Co cal, agora mesmo podes esperar, e máis, se esperas nevadas, por exemplo, na túa zona e vai a facer moito frío, esta planta é mellor que esperes, porque se plantas a planta e che vai a vir, esperas noites de xiada, de un frío moi intenso ou unhas temperaturas moi baixas,
a planta pode morrer, pero a semente non. A semente vai a pasar o inverno, baixo terra, non ten problema ningún. Entón, mellor espera, Clara, espera a primavera ou ponas agora, se non vas a esperar neve, enterras. Poñe unhas canas, delimita o sitio, porque non che vai a acordar dentro de 5 meses, non che vai a acordar que era o que estaba aí plantado. E se non estás acostumbrada, non tes a vista acostumbrada a como é a planta da uchuva, do alquequenje, podela facilmente confundir con, non sei, con unha urtiga ou con outro tipo de planta. Igual as quitas sin sabelo. Entón, delimita ben o sitio. Mi madre que mande mensajes, Jesús. A ver, podía sacarme de unha duda? A ver, opinión real, dime. Según din os expertos dos grelos, quen son os expertos dos grelos? Porque eu considero experta dos grelos, gústame comelos, entón son experta dos grelos. A ver, son máis ricos onde fai máis frío. E a miña pregunta, iso é certo? Afecta o frío ao sabor? Por suposto que lle afecta o frío ao sabor. Non neve. Bueno, pois cando están amedrados non importa, pero é moi importante que teñan frío, porque se non poderíanse plantar todo o ano. E date conta que os grelos, o sea, as ravisas, porque para ter grelos, primeiro hai que sementar ravisas. Os grelos son as ravisas que estiraron para botar flor, o sea, que están crecendo, estirando para botar grelo. Grelo é flor. As ravisas seméntanse a finales de agosto, porque a humedad de setembro chegalle de abondo para que a planta empece a crecer, para despois, en outubro e noviembre, xa empezar cas plantas cando fai frío, cando fai moito frío. É unha planta que necesita frío. Non é que sea máis sabrosa o grelo do frío que o grelo con menos frío. Non creo que sean por aí os tiros. O que lle afecta é que se ti tes uns grelos e lle quenta o sol cando están medrando, os grelos non che van a medrar, van a quedar así de chiquitíns, amarillos, non van a ter unhas follas grandes, verdes, viçosas, que resenden, na máis estálos collendo, ese che resenden a comida, resenden a caldo, resenden como se estuveran cociñados, porque a min resenden, mas estou nos collendo, esa me cae a baba, o sea, para min é como cando faz un bizcocho e resende toda a casa a bizcocho ou a galletas, os grelos igual. Eu penso que máis é porque é unha planta que necesita frío para crecer ben. Na súa plenitud, crece no inverno. Noviembre, diciembre, xaneiro e febreiro. E a partir de aí xa non hai bons grelos, pero porque non acabase o mal tempo, o sea, o frío. Por iso se botan no inverno. Boas tardes a todos, teño unha pereira cargadiña de flores. Opi, de onde eres, Ana Leda? Iso quere dicir que este ano non vai a ter froito. Vives no Morraso? Que va, que va. Mira, pensei que ao mellor, a ver, podía ser do hemisferio sur do planeta e estarme falando desde, non sei, Argentina, non sei, Perú, Bolivia, pero non. No Morraso, xa te dixo eu, esas peras non van a ir a ningún lado. Podes llas quitar, se queres. Iso foi porque fixo uns días de calor seco, unha temperatura alta, e o árbol engañouse. Polo que sexa, volveu a botar flor, polinizáronse, pero a fruta non vai a chegar a ningún lado. Entón, a ver, non sei que tipo de fruta é, a ver se vai a ser unha fruta de inverno, para que vas a tiña que ter a fruta, que va. Podes llas quitar se queres, porque total non van a ir a ningún lado, e ao mellor o prove do árbol está intentando sacalas adiante, non... E se non fai a prueba, deixallas quedar. Xa te digo que dentro dun mes ou así xa non tes as flores, Hola, pescando con Dani. Cristina, hola. Saludos desde Belice, que tampouco sei onde é. Pescando con Dani, non sei onde é eso, como é, Belice. Nusca, que condicións quere a planta dos arándanos? Non a consigo. Xa plantei 3 veces e non o logro. Será que o clima de Lugo é moi frío? A ver,
O arándano non é unha cousa que queira nin moito frío nin encharcamentos nas súas raíces, pero non vexo por que non a podas lograr. Vouche dicir unha cousa, porque claro, cando parla catalá, non, parlo gallego, falo en galego. Conoces a José Mateo? Pois non sei. Conozo a moitos Joséses, a moitos Mateos, pero non sei que José Mateo me dis. Ai, que estaba contestando, Dios mío. Podemos botar a ceniza da horta se encendemos o lume con pastilla. Home, Mercedes, o cachiño de pastilla que lle botas é así, se de gasolina, o sea, ten metales pesados, non é o millor do mundo, pero co cachiño que lle botas ao lume non lle vas a facer mal ningún. Pero sí, home, non pasa nada, é moi pouquiña cantidad. Outra cousa é que lle botásese, non sei, cenizas de haber queimado leña que estaba barnizada ou que tiña pintura, ou que eso non, porque ese é moito intoxicar a terra ou a composteira. Pero por un cachiño de pastilla que lle botes non pasa nada máis. Eu penso que se evapora toda, porque eso prende moi rápido, entonces eu son de Olveira. É a quen conosco, ti? De Olveira. Nusca, soy cubano, pero estoy viviendo en Madrid desde el 2016. Moi ben. Estás feliz, Moisés, en Madrid? Ou dos arándanos, era o que estaba contestando. Cando compramos unhas plantas, é que o arándano, cando fan as pujas para vender, bota demasiado tempo na maceta, e cando os compramos, suele ser o cepellón no que está, suele estar moi compacto, durísimo, ou xa ten a espirilación, que a raíz chegou ao borde da maceta e non tiña pa onde ir para seguir medrando e seguiu dando voltas, entón é unha maraña de raíces. Calquera planta que estea co cepellón así está condenada prácticamente a morrer, porque non lle dan a vitalidade para sacar as raíces avante. Entón, primeiro, antes de nada, cando compres un seguinte arándano, tes que mirar que o cepellón, o sea, as súas raíces se solten. De feito, recoméndoche quitarlle cunha mangueira a presión e batendo así, con mangueira a presión, quitarlle toda a terra canta ten. Toda, non lle fai falta para nada, deixalle as raíces completamente ao aire e sepárallas, porque normalmente os arándanos suelen vir con un cepellón moi compacto e non se pode plantar así unha planta, porque a planta non ten forza para sacar as novas raíces e vai a quedar toda a vida aí enmarañada, vai a criar como demasiada humedad, porque como está compacto é como se fora unha esponja e non vai arriba, morre, porque xa vos digo que quere ter humedad na terra, pero non encharcamento. Entón, que pregunta esa? Conoces a José Mateo? A ver, teño poderes adivinatorios, Moisés, ao mellor son capaz de adivinalo, eu que sei. Ao mellor é un rapaciño que me está preguntando e non me dou conta, e voume sentir mal despois. Entón, arándanos, prepáralle a terra. Se a terra é moi dura, tes que facer un burato para facer o trasplante que sea polo menos 3 veces máis grande do que é o cepellón. Se ti compras unha maceta así de grande, polo menos saca esta cantidad de terra, tanto de ancho como de alto, para drenala. E se a tes moi compacta, teslle que añadir algo que a descompacte. Pode ser, pois non sei, un pouco de perlita, vermiculita ou arcilla expandida ou simplemente un pouco de gravilla, de pedras, de cachiños de pedriña, sabes? Para facela como máis porosa, o cacho da terra esa. Ou tamén lle podes añadir, por exemplo, area de canteira, a area que vas comprar para facer unha parede de ladrillos, pois esa area, porque se a mezclas,
Si a mezclas vai a quedarche máis solta, que é o que necesita o arándano, que estea bastante húmeda e nunca encharcada. Quítalle o cepellón, libéralle as raíces, falle unha boa cova e falle soltura na terra. Iso por un lado. Por outro lado, unha planta de arándano dá moitísima fruta, moitísima, e pode dar incluso 2 ou 3 veces tan dadas, non? Supoño que me falas do arándano azul, do violeta, bueno, porque o rojo creo que eu penso que só hai un tipo lo que dá unha temporada. O sea, no ano dá só esa vez, non? E para. Pero dos azules hai diferentes. Entón, como bota tanta fruta, ten moita actividade, crece bastante porque tendo unha boa terra, drenada, lle temos todo en boas condicións. O que necesita é que o fertilicemos bastante, ademais, porque como ten moita actividade, falle falta abono ou fertilizante. Entón, que a terra nunca quede seca, non a encharques, pero que a terra non quede seca, porque é unha planta que necesita bastante humedade. Necesita que o terreno sea un pouquiño ácido, porque todas as frutillas, arándano rojo, arándano azul, as uchuvas mismamente, os alquecanjes, as fresas, son un tipo de plantas que necesitan que a terra sea un pouquiño ácida. Así que eu non sei que tipo de terra tes ti, pero cando o plantes, por exemplo, tamén lle podes meter no burato mesclado ca terra un puñado de picaños, de follas de pino, de arume, do monte, porque o pino en sí é ácido, entón vai a ir acidificando pouquiño a pouco e a planta vai xa a sentar mellor e vai a estar moito máis cómoda e tranquila. Vos, Chousa, son de Suño? Moi ben, señor Juanchi, pois eu non, eu son de Olveira, de Ribeira, pero estou encantada de saludalo, señor Juanchi. Señor Juanchi, cuidado. Me están botando flor. O que, o arándano? Hola, Marisé de Betanzos, tu nueva seguidora. Hola, María José de Betanzos, que tal? Como tuvo o tempo por Betanzos? Porque aquí... estuvo un día fantástico, maravilloso, precioso, soleado, con calor, moito calor. Darle a like, por favor, que somos muchos e poucos likes. Bueno, está casi aí, pero non está demais dicilo, Elvira. Así que, Elvira Gándara, gracias por recordalo. Moitísimas gracias. Que tipo de abono recomiendas? Para que? Depende. Os meus arándanos están botando flor. De onde eres? E que tipo de arándano é? O rojoló. Pois, que tipo de abono recomendo para os arándanos? Claro, pois o tipo de abono que recomendo para todas as frutas que vayan a fructificar. Necesitan fósforo, nitrógeno, potasio, calcio. Si tes humos de lombriz, vai a ser o mellor. Si tes compost, con añadirlle un pouquiño de compost, tamén xa estaría genial. 210 personas marcharon, porque agora só hai 195 e 192 likes, así que, bueno, está por aí, moi ben, xentiña, así me gusta, dando like. Eres de Brasil? No, de España, de Galicia. Que máis por aquí? A ver, Nusca, plantei zanorias. Estaban nascendo moi ben, moi bonitas, en menos dunha semana desapareceron, non quedou ni unha. Ai, onde vai o chisme este que me carcaí? Estou a tocar. Mira, se che dixo eu, María José, se che iban bonitas e che desapareceron en menos dunha semana, estou segurísima. Iba che dicir ao 100%, pero bueno, vou che dicir ao 99%, 99,9% de que foi un caracol, de que tes en donde tes plantadas as zanorias, un escondite perfecto por ali para un caracol. Os caracoles, eu non sei se tendes visto como teñen a boca, pero poden abrir a boca do tamaño de un chícharo. O sea, se é un caracol así grande, abren a boca
E comen a planta da zanahoria, encántalles. As zanahorias rechiflanlle calquera planta que estea nascendo, pero as zanahorias en especial, como lle resenden ben, é un atrayente que é descomunal. Estou casi segura, ao 100%, casi, de que as zanahorias chas comeu un caracol. Apostaría tamén por unha lesma, unha babosa, pero casi seguro que foi un caracol. Nusca, moito cantaches onte. Nótaselo? Pois sí, a verdade é que sí, que cantín moito, pasino moi ben. Fun a unha foliada, se mirades nas miñas historias de Instagram e de Facebook, puxen así, bueno, cachiños da foliada ou así, pero a min encantan as foliadas, e fun tocar a gaita, pero fun cantar e fun bailar e fun de todo, así que pasino moi ben, pero non sabía que se me notaba que estaba afónica. Ai, Dios mío. Ola, Nusca, a ver, teño a planta de pera melón en maceta, grande. Pódelle botar ceniza e borra de café e casca de ovo e máis casca de plátano, teño todo triturado. Poder podes, pero ten cuidado, porque mira, a ver, como te explico isto? Cando facedes esas mezclas, eu non as recomendo porque, a ver, as plantas necesitan nutrientes, non? E necesitan, hai uns nutrientes que consumen en moitísima máis cantidad e que necesitan como máis de continuo que lle aportes ese tipo de material, e que é o nitrógeno, o fósforo e o potasio. Nitrógeno, fósforo e potasio. E chámanse macronutrientes. Macro porque son os nutrientes que necesitan en moitísima máis cantidad, dependendo se a planta é pa follas, se é pa fruto, se vai a botar flores, se o que queres é incentivar a floración ou o cuaje das flores ou que bote as raíces. Entón necesita que fagas variacións entre nitrógeno, fósforo e potasio. Que pasa cando facedes esas mezclas que triturades todo? Bueno, estes son os macronutrientes. Despois, hai outros que son como intermedios e hai os micronutrientes tamén. Pero son os que necesitan, absolutamente necesítanos, pero en moi pouquiña cantidad. En cantidades así. Non sei, por exemplo, o calcio, o ferro, necesitan as plantas, non poden facer ben a súa fotosíntesis, nin poden ser estructuralmente unhas plantas fuertes e compensadas en equilibrio de todos os demais nutrientes, si lle faltan estes. E son en moi pouquiña cantidad. Que pasa cando facedes esas mezclas que me dis? Corres o riesgo de botar demasiado de algo. Entón, eu teño un vídeo de que vos falo desto dos nutrientes, non? Dos macronutrientes, dos micronutrientes, de que cousas teñen máis dunha cousa, de outra, e a que plantas botarlle, en que momento da vida da planta lle hai que botar como un extra, non? Ti imagínate, por exemplo, nós, como personas, temos a nosa estructura que nos mantén de pé ósea, por dentro, no interior, temos un esqueleto, non? Ese esqueleto está formado, na súa maioría, por calcio. Necesitamos calcio para manter os osos fuertes, sanos e para que crezan. En que etapa da vida necesitamos máis calcio? Cando estamos crecendo. Despois sí que necesitamos manter un nivel de calcio, pero non como cando están crecendo os nenos e as nenas, que é cando máis lle fai falta, non? Pois as plantas, o mismo. Se botas un exceso de calcio, que ao mellor é o que estás facendo ao mezclar todo xunto, non? Imagínate que botas a mesma cantidad de borra de café, de ceniza de leña, de cascas de ovos e de tona de plátano. Vai a ser moito calcio. Que pasa se unha planta ten exceso de calcio? E máis nunha maceta, porque se ainda me dis, bueno, botinllo a terra da horta. Bueno, a terra da horta está como comunicada con hectáreas e hectáreas de máis terra, non? E queiras que non sempre hai unha
un drenaje como máis soluble, as cousas non quedan tan aí. Pero nunha maceta estás obligando á planta a comer, a consumir, non comen, pero bueno, para que nos entendamos, a absorber a través das súas raíces os nutrientes que lle pos nesa maceta, está obligada. Entón, un exceso, por exemplo, de calcio vai a facer que a planta se prive, que non sea capaz de absorber outros nutrientes, porque ten un exceso de calcio. Entón, cando facedes esas mezclas, non son de todo acertadas. Eu prefiero que fagas esas cousas porque é maravilloso, pero, por exemplo, tes un cacharro chío de polvo de cáscaras de plátano, triturado, seco, fantástico, vai a ter potasio, ten tamén, coidado, tamén ten nitrógeno, calcio, pero en menor cantidad. Pero, bueno, o que máis, por exemplo, potasio, como dixemos que as plantas necesitan fósforo, nitrógeno e potasio, pois vamos a ver, cando necesitan as plantas potasio? Pois cando están ou querendo enraizar, ou cando queren medrar, cando están xa cuajadas e queren medrar para arriba, ou cando queren que as súas flores, cando se están polinizando, e cando cuajan para frutos, para darlle como un extra de vitalidade ás flores. Por exemplo, ti unha planta que queres que bote flores, se lle botas demasiado nitrógeno, o que estás conseguindo é que a planta non bote flores. Se ten un exceso de nitrógeno, vai a facer solo follas. Se fai solo follas, non che bota flores. Se non che bota flores, non che bota fruto. Entón, esas mezclas nunha maceta é complicado. Non sei se me expliquín, porque queda como... Ten que comer o que ten aí. De outra maneira, se está na terra, pois pode ir cas raíces hasta onde lle dé a vida, para ir a buscar, ou favorecerse das micorrizas, que son como se foran outro tipo de raíces, que, bueno, é un hongo, pero, bueno, é como se fora outro tipo de raíces que fai como unha comunicación das plantas con todo o seu alrededor. A donde non pode chegar a planta cas raíces, entra en contacto ca micorriza, que non todas as terras o teñen, na miña hai, pero ten que ser unha terra boa traballada, ben nutrida, con aporte continuo de materia orgánica. Entonces, as micorrizas o que fan é que a planta poda absorber mellor os nutrientes que ten a terra, teña unha humedade constante, continua, e que favorecelle a absorción de nutrientes do chan. E ao mesmo tempo, as micorrizas non fan a fotosíntesis, de feito son blancas, non teñen nada de clorofila. Se non teñen clorofila non fan unha fotosíntesis, é máis que están enterradas en sitios moi húmedos e oscuros, e normalmente enterradas. Elas non fan a fotosíntesis, pero necesitan. Entón, o que fan é como anclarse, apoiarse nas raíces das plantas que fan fotosíntesis e favorecense mutuamente, viven en simbiosis. O sea, ambas as dúas se nutren e se favorecen da outra planta. Favorecese, a micorriza favorecese da fotosíntesis que fai a planta. E ao mesmo tempo, pois, dalle a vida a esa planta. Xa son as 8. É verdad. Mirad unha cousa, eu antes de irme, eu sei que hai aquí xente que... Agora pasa moi rápido, xa o sei, Carla. Para iso intento dar clases, agora vou empezar a dar clases presenciales, para ter máis tempo con vos, a ver se son capaz. Non me quería ir daqui sin darvos as gracias de todo o corazón por as preguntas que me facedes chegar á radio. Bueno, non sei se sabedes, traballo na Radio Gallega os jueves á tarde, no programa que se chama A Tarde. É así. Moitas das que estades aquí, estou segurísima de que me facedes chegar, que son tamén daqui, que me facedes chegar as preguntas. Iso para min é, o sea, estou en deuda con vos, porque, a ver, eu cando empecín a traballar na radio, bueno, tería labia para falar de cousas da horta ou do que fora na radio, non sei, todo o ano, quero dicir. Pero as vosas preguntas
cada vez que chego ali á radio, me di o director, mima, Anuska, moito che queren, que mira que chegaron preguntas, mira que todo o mundo pide que quedes, que tal. O sea, eso para min é un orgullazo chegar ali e que me diga iso, pois para min é un orgullo. Claro, se facedes chegar as vosas preguntas á radio, o sea, eu xa din o número moitas veces, pero de todos os xeitos, se non o sabedes, que eu non o sei de memoria, e poñedes en internet número de teléfono para mensajes Radio Gallega á tarde, esa vos aparece, ten que aparecer, supoño que estará en internet, senón. E facedes chegar as vosas preguntas, as vosas fotos, ca pregunta que me queredes facer, que non ten que ser de horta, pode ser, non sei, de gastronomía tamén, gallego ou así, ou calquera curiosidade que me queirades preguntar, estarei encantada de contestarvos. O sea que a través da radio tamén é unha maneira, se queredes, de facervos respostas ás vosas preguntas. E así, e nada máis. Así que moitísimas gracias. Espero polas vosas preguntas esta semana na radio, este jueves. Hubo xente que me preguntou por que non puxen o programa da radio esta semana, ou da semana pasada, porque eu gravo sempre. Non o puxen porque teño xa, o sea, voume poñer agora e xa vos lo subo, o programa desta semana pasada. Foi un despiste meu, nada, non pasa nada, que xa vos lo poño agora, por si queredes escoitalo antes de ir pa a cama. Nada, pois nada máis, miña querida xentiña, o tempo acabouse, a manzanilla tamén xa casi se acabou, así que, como vos digo sempre, de todo corazón, eu para min ser feliz é unha actitud, así que coidadevos, portadevos ben e sede felices. Un bico a todo o mundo.